tras este impás da historia da humanidade, sinto a necesidade de transitar o único camiño de Santiago que transcorre polas terras das miñas orixes. Desde onde vibra o latexo dos meus apelidos, onde nace a miña lingua e enraíza o meu corazón, onde están as nosas enerxías, ese tramo epílogo desde Santiago a Fisterra que eu nunca transitei, e sinto que o seu momento é agora. O mapa do meu mundo comeza aquí. Desde este lugar unha parella de namorados debuxaron a nosa folla de ruta familiar, emprendendo un camiño de Santiago pero ao revés, a inversa, menos espiritual e máis económico, na procura dun porvir mellor. Alí nacín coa emoción posta neste meu principio do mundo. Viaxei polo mundo buscando esa irmandade que conformamos os descendentes de galegos, pros que Galicia nos é relixión. Precisaba espellar os meus ollos nos deles e falar de sentimento de pertenza á nosa terra, e constatei que vibramos todos a un tempo no mundo con pasaporte galego. Comprobado isto, hoxe, que como nunca estivemos privados de liberdades, cumpríame mirar ao perto. Moitos estivemos en Londres, Milán, Nova York, Miami, Tokio ou Phuket, pero creo que a viaxe que agora toca, tras este impás da humanidade, é unha de procuras. De procuras espirituais, necesitamos de respostas, que quizáis teñamos dentro de nós mesmos, pero hai que facer unha viaxe diferente, para intentar entender e aceptar este novo mundo que se nos acaba de presentar. Non é unha cuestión de relixión, ou sí, cada quen é libre de pensar o que queira, pero eu quero crer en todo. Por iso creo na xente que cree e ten fe e principios, e para atopar o camiño polo que camiñar a partir de agora é nos preciso ter fe, sexa esta como for. Por iso facer o camiño, por iso facelo agora, porque este camiñar vai significar camiñar para dentro, camiñar para fora e camiñar para arriba. Precisamos reconectarnos co ceo, coa terra e con nós mesmos, sexamos crentes ou non. A min defínenme unhas tradicións e uns costumes propios da zona occidental de Galicia, unha cultura herdada que reina no meu ser e que me leva a cumprir uns rituais que dan cubillo ao meu vivir. Por iso, para comezar de cero, preciso entrar nesta inmensa casa de Deus, acender velas polos meus, encomendarme ao apóstolo para que a súa aperta protexa o meu camiñar. Abandono esta histórica praza meta espiritual e emocional para moitos peregrinos do mundo enteiro. Quero sentir esa enerxía, o tempo que a identifico como o lugar que simboliza a esfera dun reloxo, marcando os diferentes momentos da miña vida, o rectorado na Uni como traductora, o Pazo de Raxoi dando pregón das festas do apóstolo, ou o meu querido hostal dos Reis Católicos, onde tiven o meu primeiro traballo como intérprete. E para comezar esta andaina teño a sorte e a honra de poder contar con todo un referente en Galicia, con quen comparto un profundo sentimento de pertenza polas nosas orixes. Gran impulsor da divulgación científica e da bioética, posuidor de todos os premios e recoñecementos internacionais, o doutor Ángel Carracedo é unha eminencia en xenética e en bonomía. O seu labor na investigación é sempre punteiro e non en van son moitas as voces que o sitúan na antesala dos premios Nobel. Pero por se fora pouco, é fillo predilecto de Santa Comba. Un placer. Eu sei que estás facendo o camiño, porque empezas a facelo. Pero sí. Que ben, que maravilla. Maravilla. Acompañaba cheu todo o rato, pero non sei se poderei. Pero és un home moi ocupado. Bueno, sempre teño
ratos para o máis importante, como este de estar contigo. É un gusto. Para min é unha maravilla e unha honra porque estou precisamente facendo o camiño desde Santiago a Fisterra, pasando por Muxía. Entón, que mellor que facelo con Ángel Carracedo. Pasando por Santa Comba, polo... Claro! Que ben, que ben. Pois vais conmigo, entón. Sí. Vamos, un placer acompañarte un ratiño e a mágoa non podelo facer. Deixamos atrás a Praza do Obradoiro. Enfiamos pola Costa do Cristo e continuamos pola xenuína Rúa das Hortas, mentres deixamos a nosa esquerda a Igrexa de San Fructuoso, coas súas 4 virtudes cardinais destacando na cornisa: prudencia, xustiza, fortaleza e temperanza, virtudes que coido posúe todas quen hoxe me acompaña. O sea que esta é a tua primeira etapa. Sí, esta é a miña primeira andaina tan ben acompañada, mira. Pois o placer meu, para mí é unha honra grandísima acompañarte nesta primeira andaina. A ver, gustaríame máis por outros lados tamén, aparte deste. Sobre todo cando chegas a Santa Comba e a Muxía, ainda che podía enseñar os sitios bonitos de por ali. O seu ánimo marca de cordialidade toda a conversa e comprobamos a súa inmensa humanidade e cercanía á hora de falar de sentimento de pertenza a Santa Comba. Para min ese sentido de pertenza que comentas é importantísimo. Son as miñas raíces, é donde aprendín unha maneira, un xeito de entender a vida. Ángel confírelle unha gran importancia ás súas raíces, a familia e os valores que lle inculcaron desde pequeno e serviron de guía para a formación do ser humano que hoxe é. Unha das cousas máis importantes para min foi aprender da xente, aprender da familia, aprender dos principios da vida. É o que sintes, e ben, eso é para min vital. Eu síntome dali, pero moitísimo. E ademais conto en todas as partes, cando estou polo mundo adiante, de Santa Comba. Non podo estar máis orgulloso. Claro, esa é a parte humana é a que realmente me interesaba moitísimo, ver como concibes ti un pouco o mundo agora, a volta de todos estes acontecementos, agora que ti tamén, ademais, como voz autorizada, formas parte tamén dese comité de expertos, non? Os que se lles consulta pois como proceder en temas da pandemia aquí en Galicia e, por decir unha cousa moi pequena das que ti te ocupas, que son tantas, non? Pero... A mí da pandemia preocúpame moito todo, evidentemente, primeiro a vida da xente, o que está sufrindo tanta xente. É importantísimo solucionar isto canto antes. E penso que todo ven da manda de investigación, como estás a demostrar co da vacina. Claro. Que é un exemplo bo de importancia que ten a investigación biomédica, de como en pouquiño tempo a resposta da comunidade internacional pode solucionar o problema. Ángel confía na ciencia para resolver o dilema no que nos deixou a pandemia, pero fala de que a nivel ético e de xustiza social este mundo aínda adoece de moitas carencias. Para conseguir eso hai que ter uns valores. Ti onde crees que se aprenden os seus valores? Eu penso que basicamente na familia. Claro. A min os valores son os valores que aprendín na casa. Eu a verdade é que sempre recordo todas e cada unha das cousas que me marcaron son esas que me deron un xeito ético de entender a vida. Claro. Eu recordo cando miña avoa, pois, pobre que entraba na casa a pedir, pobre que se sentaba a comer con nós, todo o mundo. E tamén recordo que as feiras ali era de tanta xente pobre que viña, aquela era unha romería de xente que estaba ali. Tamén cando o teu máis directo, pero cando a xente marchou de Santa Comba fora, a miña avoa sempre lle daba, facíalle unha maleta con todas as cousas que necesitaba e decíalle: si agora non me podes pagar, se un día se vaiche ben, xa mo pagarás, e se non te preocupes, que todo isto é para ti. Era moi sonado ese que dicía. Esa maneira de entender a vida, de entender a xustiza, de entender, para min marcoume todo o resto da miña vida. Apréndese así. Ángel reflexiona, como gran humanista que é, acerca de todo o camiño que como sociedade nos queda por percorrer para construir un mundo máis xusto. Tras o achádego da vacina que erradica a pandemia, temos o compromiso de avanzar en dereitos humanos, en loitar contra as desigualdades entre ricos e pobres, que é a única forma de progreso que Ángel identifica como camiño para construir un mundo mellor.
Dame moita mágoa, e por iso loito moito, que na educación os valores tiña que ser unha asignatura moito máis importante que matemáticas e calquera outra cousa. Empezando por aí. Eu, cando un rapaz maltrata un compañeiro, eso sí que é un suspenso, e non saber facer unha conta, non saber cal é a capital de Islandia. Porque iso é vital para a vida. Porque iso é moito máis importante, saber integrar o diverso, saber quitarlle, entender que cada un de nós ten cousas boas, que se pode quitar un partido. Isto para min é todo vital. E trato de transmitirlo como o transmitiron a min. Toca conceptos dun manual que nos trouxo ata aquí, basado en principios, en ética, en religión e en familia. Un modelo de sociedade que funcionou durante xeracións, pero cuyos valores agora están desaparecendo e que Ángel trata de recuperar e inculcar a través das súas charlas como profesor sempre que ten ocasión. Considera que os valores éticos son indispensables para que un mundo mellor sexa viable e postúlase a favor de que se incorpore como materia nos plans de estudo e por Ángel Carracedo non vai quedar. Eu estaría horas falando con este ser humano extraordinario e o seu manual de vida identifico como propio, pois é o dos nosos antergos, eses que sempre admiramos e que foron os que nos trouxeron ata aquí. Moitísimas grazas por acompañarme. Un placer, Isabel, sinto non poder dar bicos nas que somos da terra das apertas. Eu teño que proseguir este meu camiño de Santiago agradecida pola lección de vida do maestro. O gallá, os nosos camiños se volvan cruzar. Será un placer. Incorpórome pola rúa do Cruceiro do Gaio e xusto cando vou entrar a coller un tentempié nesta bonita tenda de barrio, sorpresa! Que? Marea viva! Este simpático arxentino aprendeu galego en Bos Aires, cun método de inmersión total na realidade galega, mareas vivas. Mira ti, que serie! Marcou un antes e un despois para a nosa lingua na televisión e significou o meu bautismo televisivo como actriz. Pola bonita lembranza, o arxentino convídame ao almorzo da peregrina e aí marcho toda contenta coa miña mazá e o meu pan de fariña integral por Poza de Bar abaixo. Saboreando este pan artesanal, pregúntome por que en toda Galicia non temos un monumento dedicado ao pan, sendo como é o mellor pan do mundo. E xa estou entrando na Carballeira de San Lourenzo, arboreda de robustos e inspiradores carballos centenarios, e comezo a transitar por espazos bucólicos aos que a nosa querida Rosalía de Castro lles dedicou algúns dos seus mellores versos, cheos de sentimento e morriña. Baixo o lungo do muro do Pazo de San Lourenzo, en dirección á ponte que cruza o río Sarela, e aquí avanzo polo camiño do Regueiro, e deixo a miña esquerda, sobre a marxe do río, as ruínas do vello esplendor das fábricas de curtidos, pois en Santiago medrou ata o último terzo do século XIX unha importante industria do coiro. Esta saída de Santiago é espectacular. A apenas 5 minutos da urbe, a natureza abraza e fai esquecer os ritmos e barullos da cidade. A visitación presume de espazo mentre eu subo unha simpática costa cara a Sarela de abaixo. O topónimo ten a súa retranca, e quen lle puso o nome non lle faltou humor, porque queda ben no alto. Mirade que vistas. Pois botolle unha última ollada a Compostela adentrándome nunha zona emboscada. Agarda por min un paseo maravilloso, coa súa tintada propia da época. O camiño de follas e forma alfombras naturais que abrandan o camiñar. Nesta natureza síntome na casa. Síntome integrada na paisaxe, como se ela fora parte de min ou, vaya, eu parte dela. Como se non houbese separación entre ela máis eu. A paisaxe para nós en Galicia ten un papel simbólico primordial, máis alá de como as obras civís foran marcando a nosa xeografía. As construccións, por exemplo, que foron importantes desde antigo para chegar a todas partes eran as pontes, como esta de auga pesada.
Hoxe en día, sen embargo, esta ponte medieval testemuña da historia parece reclamar o seu antigo protagonismo, pois ata o propio rego dos pasos, vido a menos, lle pasa de lado, vedes? Como se a ponte non fora con el. Curiosidades do camiño, non si? Pois agora toca unha subida sonada que me vai deixar abaneando. O camiño ascende e comeza a ser de terra costa arriba para despois acabar adoquinado no alto de Mar de Ovellas. Dicía antes que no bosque non sei onde acaba o seu perfil e comeza o meu. E isto é un sentimento que non só me pertence a min. Creo que os galegos temos un xeito de ollar para a natureza e de relacionarnos con ela que trascende o amor por ela en sí. Porque realmente penso que é o noso orgullo identitario. Entendémola como patria e matria, como ese noso ben común que hai que coidar porque o seu chan é a nosa bandeira. E esta paisaxe en concreto lémbrame que estou chegando a Trasmonte, onde tamén teño familia querida. Aquí desvíome para ensinarvos o seu conxunto parroquial tan interesante. En primeiro término, o cruceiro, que se vos fixades ten un Cristo cunha cabeza moi agrandada. E a súa igrexa, aquí diante, é do barroco tardío, cunha preciosa torre de estilo compostelán. O cemiterio integrado, que como vedes en Galicia tamén somos mestura, de arquitectura relixiosa e pagá, onde as tradicións conviven pracidamente co día a día da xente. Vista a igrexa de Santa María de Trasmonte, reincorpórome ao meu camiño. E vedes ese letreiro xigante aló ao fondo? Fisterra Bovine World. Uau! É ben rechamante, non si? Pois é o primeiro proxecto mundial de cría de vacún en paralelo. 13 razas bovinas únicas no mundo, incluída a rubia galega, criadas todas baixo o tradicional sistema gandeiro. Vaya, o noso de toda a vida, home! E agora descendo por Reino e Burgueiros e xa por un tramo emboscado caio nun dos povos máis bonitos de España, Pontemaceira. Este lugar é unha das localizacións máis destacadas e máxicas do Camiño de Santiago a Fisterra por enclave natural e por historia. Marcando o límite entre Ames e Negreira, aí tedes o Tambre, descorrendo alegre polo val, que no seu día, pola súa forza, foi boa excusa para a construcción de muiños, casas de pedra, pazos e bonitas capelas, concedéndolle ao lugar todos os desexos dun lugar con encanto. A protagonista indiscutible é esta ponte medieval estreitamente unida ao camiño, a chamada Ponte Vella. Aí se as pedras falasen. A ponte ten moita historia e, ademais, unha lenda ben curiosa. Imaginades vos as tropas romanas perseguindo os discípulos do apóstolo Santiago e que foran engolidas polas augas do río mentre se derrubaba a ponte antiga? Pois iso é o que di a lenda, mentre eu hoxe paseo pracidamente sobre esta versión reconstruída do século XVIII, cos seus 7 arcos, o do medio ben grandiño, o Xibal, sendo hoxe a ponte máis significativa do Camiño a Fisterra. O que vemos desde aquí, do outro lado, é a comarca de Barcala, xa no municipio de Negreira. Esta zona destaca pola súa produción láctea e cárnica. Vaya que en Negreira comese ben, dígovolo eu. Despídome, por tanto, do Tambre para subir cara a Chancela, onde paso polo Pazo do Capitán. E este pazo ten un escudo no que precisamente se ve a ponte destruída sobre o río, segundo conta a lenda.
Pero isto non é un conto inventado. Para que saibades, consta por escrito no libro 3º do Códice Calixtino. E xa estou chegando ao final desta miña primeira etapa, Negreira. Sabedes que é a maior poboación que cruza o peregrino antes de chegar á costa? Pois sí. E aquí, como moitos peregrinos, despídome non sen antes parar diante do que para min é un símbolo imprescindible da nosa idiosincrasia. O monumento á muller labrega. Non se farán suficientes recoñecementos a quen termou de nós con amor, coraxe, xenerosidade durante todo este tempo. A muller rural represéntame, dela veño, e considero que o aloumiño matriarca é a única garantía para que non se extinga un xeito de ser, ese que ata hoxe conformou a nosa identidade. Dito isto, xa durmo tranquila. Ata mañá. E ben cedo comezo esta segunda etapa a que vai de Negreira a Olveiroa e teño 34 km por diante. Pero saio desta vila ao grande, pasando por debaixo dos arcos do Pazo do Cotón, fortaleza medieval cos seus muros almenados e as súas torres, todo un símbolo da vila de Negreira. Conectada á súa dereita está a capela de San Mauro, que lle veu conferir un valor especial ao pazo. E baixando por esta praza, atópome de fronte cunha escultura en bronce que non me deixa para nada indiferente. É o monumento ao emigrante. A expresividade desta escena en particular da historia de Galicia conmóveme profundamente. O ADN de moitos de nós está aínda hoxe marcado por esta realidade. E así, tuxé, e entre pensamentos baixo cara ao paseo fluvial do río Barcala e penso, para cando en Galicia un museo da emigración? Ascendo agora ata a aldea que foi o núcleo orixinal de Negreira, Negreiroa. Mirade que linda loce a igrexa de San Xiao. É do século XVIII e vese o respecto que lle confiren os veciños deste lugar, polo cuidada que está ela e máis o seu entorno. Os camiños ás terras e os montes en Galicia dan fe do carácter traballador da súa xente, ata onde a eles lles alcanzan as forzas e a economía. E se hai algo típico da nosa xeografía, iso son os cruceiros. Dis que en Galicia temos 30.000. Na súa base intúese que os camiñantes e crentes se axeonllaban para rezar e subíanse aos escalóns para facelo apartados da lama, non si? E agora, con forzas renovadas, emprendo o camiño para dirixirme ao Alto da Cruz e caio en Zas. Conforme avanzo pola aldea, paso por un hórreo, por leña apilada e chego a unha pequena igrexa, a capela de San Mamede. Sinxela toda ela, pero cumpre co seu cometido, a funcionalidade para poderen os feligreses celebrar os seus actos de culto. E a verdade é que a beleza das vistas co val de Barcala ao fondo complementará divinamente, non si? Ao subir por Porto Camiño doume de conta de que este alto e a súa beleza paisaxística van quedar xa para sempre como lugares favoritos deste camiño. Esta baixada cara a Vila Seriu lémbrame que na terra veciña de Bugallido hai un sabio, un meigo, un chamán, como lle queirades chamar, o que acode a xente cando se ve nun apreto da vida. Coñéceno por Pepe de Campolongo e dicir di unhas cousas ben interesantes. O das crenzas e supersticións en Galicia dá para encher varios libros. Hai quen cree en Deus, hai quen, ademais de crer en Deus, cree nas meigas, no mal de ollo, no home do saco, no cocón ou na Santa Compaña. Calquera se pon a discutir sobre isto. A ver, as persoas temos que ter crenzas
e se axudan a vivir, benvidas sexan. Cada quen que sexa libre de creer no que lle saia da gana, como diría Currás. A todo isto, e falando de discutir, a tal hora eu, aínda que quixera, non teño nin con quen facelo. Mirade se non, deixáronmo todo para min. E sen darme de conta cheguei ao históricamente famoso Monte do Cornado. Nesta zona teño especial interese porque roza o concello de Santa Comba. Sí, o camiño a Fisterra tamén pasa por diante deste municipio onde están as miñas raíces. Tanto é así que por aquí mesmo pasaba a ruta número 20 que os romanos trazaran para vir a polo estaño que había nestas terras dos Xallas. Así que xa hai máis de 2000 anos que por aquí pasaban camiñantes, pero ademais houve un camiño antigo que agora se está tratando de recuperar grazas a unha guía editada polo muxián Manuel Vilar. O camiño atravesaba de cheo o municipio de Santa Comba pola parroquia de Fontecada en dirección Brandomil e Muxía. Penso que ese camiño será un reclamo importante que por fin permitirá mostrar o valor histórico-cultural de Santa Comba, así como as inmensas posibilidades turísticas que ten este municipio para propios e alleos, sobre todo para os amantes da natureza e das boas viandas. Estarei ben atenta á promoción deste camiño polas terras de Santa Comba. Podo vos dicir que o potencial da comarca dos Xallas e da súa beleza paisaxística está por descubrir, así como a calidade da súa xente. Para min é unha honra saber que tanto os que quedaron como os que foron construir os países doutros son benvidos en calquera parte do mundo. Xente nobre, traballadora e moi hospitalaria, que ademais un estudo recente demostra que son os máis xenuínos descendentes dos celtas. Aí queda iso. Ata pronto, Santa Comba. Abandono con cara de misión cumprida a carretera de P5603 a que, por sorte, lle engadiron unha beira rúa ben grande para deixar espazo para os camiñantes. Sorríolle a fertilidade destas terras e a que nas coide traballa, como se eu fose a feliz vinculeira de todas elas. E velaquí vemos zonas de campo aberto onde xa nos adentramos no concello de Mazaricos. Adivíñase ao lonxe Santa Mariña, que é un dos sitios preferidos polos peregrinos para parar. Ser só é un núcleo de casas, onde hai unha igrexa, un cemiterio e un cruceiro, que nos lembra que estamos en Galicia, non en Suiza. Pero o caso é que igrexa, unha xoia arquitectónica. Tal vez moita xente en Galicia coñezamos as igrexas por seren o lugar onde nos bautizamos, facemos a comuñón, casamos ou imos a un enterro ou funeral. Pero deberíamos coñecer todos o valor histórico do noso patrimonio cultural. É o mínimo, non? Eu, desde logo, agradezolle enormemente aos meus mestres o esforzo por facernos conscientes de coñecermos o noso. Pois a igrexa de Santa Mariña das Maroñas é nin máis nin menos que de orixe románica do século XII e pasou por varias reformas como a espadaña barroca. No tímpano ten a figura de Santa Mariña e diredes vós, paréceselle a todas as santiñas. Sí, pero ela é a patrona da fertilidade das vacas. E as vaquiñas neste país, e concretamente nesta zona, valen ouro e hai que protexelas. Pois eu vou espabilando que a min quedanme 13 kilómetros ata Olveiroa e menos mal que teño por costume camiñar, senón habíaseme facer algo máis que costa arriba. Por diante teño Lamelas, Bon Xesús e Vilar de Castro, onde os terreos e as granxas nos advirten que é zona de gandeiría potente. As pradeiras estrícanse ata os metros finais deste monte, que promete unhas vistas espectaculares. Tras subir os últimos metros de terra, aquí o tedes, rompendo o horizonte, o Monte Aro, un dos puntos de maior interese paisaxístico. Desde este mirador vese o embalse da Fervenza ao fondo, que se nutre principalmente dos Xallas. Vendo esta natureza privilexiada tan perto, despois de pasarmos unha época tan pechados na soidade das nosas casas,
unha séntese reconfortada e feliz de poder camiñar e facer este exercicio de liberdade respirando aire puro. Pois aquí estou, por fin, no alto do Corzón. Uau! Este é un auténtico espectáculo. Aquí hai unhas vistas impresionantes sobre Mazaricos e Santa Comba, si ou non? Sabedes a modo de dato que o Xallas é o único río de Europa que desemboca no mar en cascada? Pois sí. E os montes que vemos desde aquí son a carta de presentación do Concello de Dumbría. Ata pronto, Alto de Corzón. Noutros momentos estaríamos compartindo e desexándolle buen camino a todos os peregrinos cos que imos coincidindo, pero agora mesmo non hai nin a quen darlle as boas tardes. Para rematar esta miña segunda etapa, o asfalto tráeme por Ponte Olveira, ata o meu punto final de hoxe, Olveiroa. Caeu a noite e eu feliz de estar mostrando o camiño que pasa pola miña terra de pertenza. Boa noite. Está rompendo o día en Olveiroa e eu xa estou en marcha para sair de Casa Manola. Moito me chista o nome. Fui moi feliz nesa serie tan próxima ao noso humor e á nosa idiosincrasia. E que voltas dá a vida. Quen me ia dicir a min que ia facer o camiño coa cámara pegada a menos dun metro, escudriñando tras a maquillaxe quen son de portas para dentro. Pero tocábame fluir o natural, percorrer a Galicia que late nos meus apelidos, sentir as enerxías da terra e da xente e, sobre todo, camiñar para dentro, camiñar para fora e camiñar para arriba. Pois comezo o meu camiño desde Olveiroa e comprobo que está todo colocadiño onde o deixei onte á noite. Hai algo máis de luz, iso sí, e xa podo ver, á miña esquerda, unha colección de hórreos que deixa pampos aos visitantes por estar en tantos xuntos nun lugar tan pequeno. Pequeno sí, pero é un dos lugares favoritos para os peregrinos, dado que é moi acolledor e ten comodidades e servizos moi pensados para os camiñantes. A min agárdame hoxe unha paixoante terceira etapa ata Muxía. E empezo da mellor maneira posible, parando a tomar un café espertamortos nas Pías. Cóntame o dono que estou entrando en territorio Wagner e que a presenza do espírito do monstro que atacaba aos peregrinos está moi presente. Que era? Un lobo un pouco máis grande? Como era este? Bueno, a lenda din que é unha mezcla entre lobo e un can que se metía cos peregrinos. Pois aló me vou con bo ritmo e toda animosa Olveiroa abaixo. Nas teño todas, vendo este cartel onde se ve este lobo monstruoso, que por moito que fora no 1489, cando o obispo armenio relatou que pasou por aquí e o viu, o mesmo seu espírito segue aí por aí. Un respetiño, Menos mal que coa axuda do día rompendo xa me pasa, e deixo-me levar pola beleza do entorno. Mirade o paso de pedra que salva o encontro destes dous regos, o rego do Cadro e o de Santa Lucía. A atmósfera envolvente desta paraxe natural fai que me preste ter madrugado para poder disfrutar en primicia destes primeiros sons da mañá en plena natureza. E pouco a pouco chego ao outro río afluente do Xallas, o río Hospital, que cruzo pola ponte de Bau de Ripa. Mirade o que tería sido este sitio sen o seu acondicionamento. Algo tan simple como unha ponte. Non quero nin imaginar como era facer o camiño antigamente. Estaríamos de lama ata arriba. Por iso, non en van, había hospitais de peregrinos por aquí. Normal. O perfil volvese inclinar cara arriba polo val do río que lle dá nome ao lugar. E aquí arriba encontrome coa coñecida bifurcación onde me desvío cara a Muxía.
o motivo de desviarme e de lo descubrir moi pronto. As tradicións e crenzas que viven dentro dunha acaban trazando os nosos camiños. E monte abaixo chego ás Carizas, onde me recibe un hórreo respetuoso cunha boa praza para unha festa e, ao fondo, a igrexa barroca de Santa Baia. Non lle falta a súa bóveda de canón de cantería nin todo tipo de detalle arquitectónico e artístico, tanto en interior como no exterior. Volverei por aquí, Santa Baia. O meu camiño segue ata o santuario de Trasufre, na parroquia de Coucieiro. Ali hai unha santiña. Cada 21 de setembro, isto é un milagro de xente que aquí ven. Nesta data, celébrase unha das romerías máis concorridas e coñecidas da comarca en honor a Nosa Señora do Espiño, tamén coñecida como a Santiña de Trasufre. A igrexa é barroca, pero como vedes, é moi sobria e ten unha espadaña de dobre campanario. E marcho daqui sen ver a santiña, que dis que é de madeira policromada e ten 1 metro de alto. E xa que estou, non me sobra nada lavar a cara na Fonte Santa, que aparte de refrescarme, séntame como unha bendición. Aquí chegan fieis de todas partes a lavar a cara nesta fonte, que ten fama de curar verrugas. Despois é costume deixar os panos a secar na silveira da Santa, ademais de ofrecerenlle limosnas, produtos da terra e figuras de cera con tal de curarse. Entendo ben. Eu unha vez fun a Vilamaior, tiña 17 anos, lavei a cara, escoitei a misa e as verrugas pasaron. Pensado que queirades, pero así foi e desde entón teño devoción por ela. E continuo por pistas forestais ata Quintáns. Pouco a pouco vou caendo en San Martiño de Ozón, un pobo que se estende sobre o fértil val do Rego co mesmo nome. Presidindo a zona xunto á igrexa románica de San Martiño está o seu hórreo de 27 metros con 22 pés que ten servido incluso como hospedaxe. E xa que estou, aproveito para sentar e merendar nun dos seus cruceiros, que como vedes ten alo menos un par. Sei que aquí houve un monasterio benedictino e que xa o habitaban monxes no século XII. Xa despois, no século XV, pasou a ser priorato do mosteiro de San Martiño Pinario de Santiago. A igrexa en sí é do século XII, ten unha planta con nave e 2 capelas aos lados. E consta que tiña comunicación privada, porta hoxe tapiada, coas dependencias monacais. Case que recende o mar de Merexo, pero eu continuo polos muiños para visitar, por fin, o monumento máis significativo e que deu vida a toda a Costa da Morte, San Xiao de Moraime. Grazas a esta construcción que data do século XII, a Costa da Morte comezou a ser o lugar que hoxe é, e a el débeselle o desenvolvemento desta zona do mundo cristiano. Non é casualidade que me desviara por Muxía para chegar a Fisterra. Como vedes, a volta ten todo o seu significado e está máis que xustificada, non credes? A historia desta ruta foi unha mestura de paganismo e posterior proceso de cristianización. A partir do século XII, o Códice Calixtino xa vincula este camiño coa tradición xacobea. Pois este templo foi declarado conxunto histórico-artístico e recibe visitas de moitas televisións do mundo interesadas precisamente no seu valor. De feito, nesta súa espectacular entrada, din que é onde o mestre Mateo ensaiou o Pórtico da Gloria, para logo, un tempo despois, facelo na Catedral de Santiago, a que non sabíades iso. Así que,
Aquí tedes o outro pórtico da gloria. Pero no interior desta igrexa tamén hai interesantes murais. Neles as pinturas representan os pecados capitais nos que a xente podía caer. Pero non só pecados, as persoas, por sorte, tamén teñen virtudes e tamén aparecen representadas. Como curiosidade contar que no século XVIII todas estas pinturas foron tapadas con cal. Cousas da historia dos medos, eses que fraxilizan as persoas. Pois aquí a tedes para visitala, unha auténtica xoia do románico. E por se fora pouco, as escavacións feitas nos anos 70 fixeron aparecer non só enterramentos, senón restos de construccións e materiais atribuídos á época dos romanos. Queda claro que esta é unha auténtica maravilla do noso patrimonio histórico-cultural. Baixo embelesada en dirección cara ao meu destino final da etapa de hoxe. A baixada é agradable entre pinos e valados de pedra feitos á man. Entre os pinos xa se quera adiviñar o mar e a silueta paisaxística de Muxía. Saio do bosque para entrar directamente á praia de Espiñeirido, onde felizmente rematarei esta terceira etapa do Camiño de Santiago a Fisterra. Sentirse en comunión con esta paisaxe non é difícil. Unha area fina, unhas rochas fortes e o mar ofrecendo o seu espectáculo de balde para quen o queira ver. Mentres camiño polo paseo de Madeira, penso no privilexio que é vivir neste lugar do mundo. Grazas. Comezo o día cruzando pola vila gozando das primeiras reoleiras da mañá. Ole a mar. Un día máis no que parece que todo leva posto así toda a vida, pero non. O bravío xenuíno desta natureza late no ADN da xente. Galicia non apareceu da nada. Galicia é terra de esforzos, por iso é diferente, polo factor humano. A capacidade de sacrificio da xente fai de Galicia o sitio distinto que é, de aí o noso orgullo. Vila arriba, subindo por unhas escaleiras antigas de pedra, agárdame unha igrexa nun enclave tan auténtico como único. A igrexa parroquial de Santa María de Muxía do século XIV é tan orixinal polo seu estilo gótico mariñeiro como pola súa espadaña engastada no monte de pedra. Un lugar con moitísima identidade, que ademais guía cara ao famoso Camiño da Pel, onde antigamente se aseaban os peregrinos antes de proseguir ben limpiños polo empedrado, bordeando o Monte do Corpiño ata chegar, por fin, á súa meta espiritual, o Santuario de Nosa Señora da Barca. Ao chegar aquí, o espectáculo está servido. Asisto á oratoria do silencio e de todo canto el me quere dicir. E cóntame que a man de Deus en Galicia foi xenerosa, abríndonos o mar entre os seus dedos con esta metáfora non miña. Estas rochas resisten á loucura dun mar que parece que se nos ven a nós. E sentímolo noso, pero el dá e quita, non coñece a ninguén. Somos nós que precisamos sentimentalizar todo, porque precisamos que as cousas nos signifiquen, que nos sexan importantes. Así quizáis nacen as lendas, onde nos contan que unha virxe aparece a bordo dunha barca de pedra, para darlle consolo a un apóstolo que se vía en dificultade ao querer cristianizar a xente que atopou aquí na Costa da Morte. Como sería que desde entón a barca quedou para sempre amarrada a este lugar, como se a Virxe tivera que protexer esta esquina do mundo por toda a eternidade?
Entendedes agora por que vin por Muxía para facer este camiño? Unha precisa da maxia para vivir. Non só nos alimentamos do real. O meu sentimento pola Virxe da Barca ben marcado pola súa simboloxía, ben sexa lenda, tradición ou religión. O que si sei é que para min é cultura herdada da miña xente, da que eu non quero nin vou renegar. Crer é-me importante. Desde aquí miro para o ceo, busco o meu chan que me garantía, mentres veñen a min lembranzas daqueles domingos de setembro onde se albergaba a esperanza de curar. Nos templos, nas igrexas, como aquí, no santuario de Nosa Señora da Barca, o tempo parouse. E son eu a que me teño que mover agora polo camiño da vida que me foi trazado. Este era para o meu camiñar e para o de moitos peregrinos como a min unha parada necesaria, a cristiá, antes de rematar esta andaina polo camiño do sol cara ao fin da terra. A escasos minutos do Atlántico, o primeiro que vexo é o lugar de Xurarantes, do que tamén me falou o doutor Ángel Carracedo. É unha aldea tamén arrodeada de terras fértiles e construccións de pedra que fai esquecer a cercanía do mar. Mentres vou subindo cara ao facho de Lourido, pouca broma, porque hai que estar en forma e ter ganas, as dúas cousas. Ao chegar arriba, todo parece pequeno. As praias, a vila, as aldeas coa súa vida gandeira ou pesqueira, as casas de pedra conservadas, os faros que alumían a vida e as súas xentes. Pero é o océano. Il é inmenso. E sabe Deus cantos segredos garda. Pois aquí estou cargándome de enerxía de boas vibras, deixándome querer pola natureza, escoitando, desde o interior, todo iso que no balbordo da vida cotiá non somos quen de entender, de tanta presa por chegar tal vez a ningunha parte. Ou sí, a cumprir coas obrigas do día a día, por se fora pouco. Así é que habería que brindar por ter podido encontrar este momento na vida para poder ser turista e peregrina na miña terra. Pois non podendo quedar aquí eternamente baixo o camiño entre os pinos e eucaliptos escoitando os pasariños cantar. Comeza a baixada cara a Guisamonde, diríxome agora cara a Morquintián. E aquí, segundo chego, que vexo? Unha igrexa máis, diría aquel que non quere aprender. A igrexa de Santa María de Morquintián é un templo románico dunha soa nave. Esta parroquia fíxose famosa no 1809 durante a Guerra de Independencia Española porque disque o clero daqui, Pedro Lapido, encabezou a xunta de defensa desta zona contra os franceses. Aí queda iso. Mira ti, unha fonte de pedra que me ven que nin pintada. Que fresquiña. E mentres, chego a Santa Locadia de Frixe. Na entrada ten unha gran pedra bautismal que chama a atención. Esta igrexa é románica, como a de Nemiña e de Morquintián. Todas elas datan do século XII. E mentres abandono Frixe, penso no que vin no Camposanto. Os vivos recordan os seus mortos con inscricións en galego. Ás veces non se lle dá importancia a estas cousas, pero téñena toda. E emocióname. Sabedes que agora que volvo a estar a camiño doume conta de que desde Muxía ata Lires, que é onde estou entrando agora, van 16 km e xusto estou na metade do camiño. Pois sí, Lires é un sitio único para vir desconectar, pero eu teño que seguir camiño,
porque, como veixo, prendo ata nas silveiras, do que me gusta isto. Entón, dobro pola igrexa de San Estevo e sigo as indicacións dos hitos de pedra que me indican que o meu camiño é de fronte. Cruzo un carreiro entre unhas leiras onde unhas ovelliñas quedan mirando para min como preguntando se veño en son de paz. Escoito o río mentres vou monte arriba e desfruto do sol que me dá na cara. Agora toca subir un pouco bastante cara a Padrís e Castrexe e por fin baixar en paralelo o areal tan espectacular da Praia do Rostro. As vistas son privilexiadas porque mesturan ADN de campo e de praia a partes iguais. Hai lugares que teñen estes compoñentes por separado, pero xuntos, só aquí neste noso camiño. Continúo animosa en dirección de Enle, Hermedisuso e Escaselas. A alegría de vivir ao ver as primeiras casas de Fisterra. E coas vistas sobre toda a liña da costa e coa praia langosteira ao fondo, avanzo cara ao final do meu camiño. E paso obrigado antes de Fisterra é San Martiño de Duio, cuyo topónimo se refire á desaparecida cidade de Dugion, que a lenda di que desapareceu baixo as augas cando os discípulos de Santiago pasaron por aquí buscando un lugar onde darlle sepultura definitiva ao apóstolo e se atoparon coa raíña Lupa. Do que pasou despois pódese contar nunha película aparte, porque eu xa estou pasando pola igrexa barroca que saquearon as tropas napoleónicas. Pero aquí segue, co seu santiño na fachada e con todo o mimo que lle dispensan os seus fregueses. Encamíñome cara a recta final pola vila e na subida, o que me dá a benvida é un espectacular cruceiro gótico do século XV. Forma parte do complexo de Santa María das Areas, igrexa que teño diante de min e que data do século XII a XIII. Chego á súa portada e atopo a porta pechada. O que si vexo son as columnas desgastadas polo tempo. Non me sorprende, levan termando desta entrada máis de 800 anos. Non me parecen poucos. Quedará pendente vir visitar o milagreiro Santo Cristo de Fisterra que chegou ata aquí tras un naufraxio dun barco estranxeiro nesta costa. O Santo Cristo é un imprescindible deste camiño. E chegando estou por fin ao final do mundo coñecido, que para nós os galegos foi o principio de todos os camiños posibles. Calquera persoa do mundo debería vir aquí unha vez na vida, polo menos. Hai lugares que te cambian, este é un. Penso que o seu magnetismo e significación non deixa indiferente a ninguén. Ata o final da Idade Media, a Costa da Morte era o último reduto de terra coñecida. Un lugar polo que os povos preromanos crían que as almas ascendían ao ceo. Un espazo mítico e simbólico que deixaría pampos aos conquistadores romanos cando viron desaparecer o sol detrás do inmenso océano. Desde entón, o extremo de Cabo de Fisterra magnetiza por igual a cada visitante. A ruta xacobea de Fisterra e Muxía é o reflexo máis fiel dese histórico berro do peregrino que exclama «Ultreia», que significa «imos máis alá», mentres que outro lle responde «Et suseia», que significa «e imos máis arriba». Pois efectivamente máis alá viñemos, para descubrir a fin do mundo tal e como nos la contaron. Vai o meu saúdo ao ceo desde aquí, grazas, ou se síntome máis completa. Buen camino, peregrinos da vida.